Nova sesión de control no Parlamento Galego á Xunta. A oposición afondou na evolución do emprego na comunidade e na situación das axudas de dependencia. O Pazo do Hórreo acolleu esta mañá unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia. Hoxe foi a quenda das preguntas dos grupos parlamentarios ao titular da Xunta, Alfonso Rueda. O primeiro en intervir foi o voceiro socialista, José Ramón Gómez Besteiro, quen afirmou que Rueda é un presidente ausente dun goberno ausente, xa que precisou que nunca responde nin atende os intereses dos galegos e das galegas en todos os ámbitos, aínda que fixo fincapé no emprego. Propuxemos un plan de primeira oportunidade para mozos e mozos en Galicia. Ese plan que permitiría a mozos e mozos en Galicia ter unha primeira oportunidade, iniciar os seus pasos laborais baixo a premisa da estabilidade e da dignidade. Porque en Galicia hoxe, máis que nunca, onde naces condiciona o teu futuro. Por iso é importante impulsar esas políticas, salvar esas diferencias que hai nas clases sociales, facilitar as oportunidades e non vicialas. Señor presidente, nós o que lle pedimos non son imposibles. Pedimoslle que actúe, que sexa vostede un presidente activo, presente, non un presidente ausente. Que todas estas cuestións que lle estaba planteando revelan un síntoma, a súa ausencia e a súa pouca práctica na defensa dos intereses de Galicia. O presidente do Executivo Autonómico recordou que onte deronse a coñecer os últimos datos sobre o emprego en Galicia, deixando cifras récord na comunidade. Temos menos paro que no conxunto de España, temos as maiores caídas de desemprego dende que existen datos e as afiliacións á Seguridade Social siguen aumentando considerablemente. Eu xa sei o que vostede di, que o que din todos os que dependen de Pedro Sánchez. Cando algo pasa bo en España ou en Galicia, iso é gracias a Pedro Sánchez, e cando pasa algo malo, Pedro Sánchez non ten nada que ver, sabotases, ciberataques, a culpa é dos fachas, calquer cousa menos asumir ningunha culpabilidade. Mire, aquí pasou algo bo, afortunadamente, respecto do emprego, e vostede me pregunta, recordo, era a pregunta, se estamos satisfeitos con esos datos de emprego. E eu digo, son vos? Sí. Estamos satisfeitos? Non, sinceramente non, creo que poden ser todavía mellores. Logo foi a quenda da portavoz do BNG, Ana Pontón. A nacionalista puxo foco nunha medida anunciada polo propio Rueda en decembro referente á reducción de agardas en dependencia e na resolución das solicitudes en 6 meses, algo que lonxe de ocorrer, lamenta, foi a peor. Por iso presentou unha serie de medidas no ámbito da política social para mellorar a situación. Primeira é darlle aos coidados o mismo nivel que a educación ou a sanidade, apostando por crear un Sergas dos servizos sociais. Sabemos que non se vai facer dun día para outro, pero é fundamental camiñar nesa dirección. E, mentres tanto, hai dúas medidas urxentes que hai que tomar no corto plazo. Duplicar os equipos de valoración da dependencia para que se cumpra a lei e, en segundo lugar, incrementar o financiamento do SAP, pasando de 12 a 20 euros para sacar a ese servicio da situación de colapso. Estas, señor Rueda, son as propostas do BNG a favor das persoas maiores. A cuestión é, máis alá da propaganda, cales son as súas. Na súa resposta, o presidente da Xunta afirmou que van a seguir traballando en prol das persoas maiores e das dependentes. Con rigor, e tamén traballando sabendo de que estamos falando. Volveme a dicir, xa mo dixo unha vez, me parece que a xente ata que non pode entrar no servicio de asistencia no fogar ata que non a baixa por morte dun usuario. Non sei se sabe vostede que os concellos teñen moitas horas a disposición. Por tanto, entérese ben como funciona o sistema. Outra cosa é os que queiran pedir. Outra cousa son cuestións de financiamento, pero entérese ben como funciona o sistema. E entérese ben tamén, con vostede unha batalla perdida, só sei, pero o tema das cifras. Traballar con rigor. Dicir que non imos seguir traballando, que non creamos ninguna plaza de residencia. O triple que había cando gobernaban vostedes.